O Soportal, un conto orixinal de Herman Melville adaptado e interpretado por Luis do Río. Cando me trasladei ao campo, ocupei unha antiga casa de labranza que non tiña soportal. Unha carencia aínda máis a lamentar porque non só me gustan os soportais, que combinan a comodidade do interior coa liberdade do exterior, senón tamén porque a contorna era tan pintoresca que en tempos de froitos silvestres non había neno que subise lomba ou cruzase val sen atopar cabaletes espetados con cadanseus pintores. E é que era un verdadeiro paraíso de pintores. O círculo das estrelas cortado polo círculo das montañas, polo menos así se vía desde a casa, aínda que unha vez nas montañas non se apreciase círculo ningún. Se o lugar fose elixido 5 varas máis alá, este anel encantado non existiría. A casa é vella. Ten tanto tempo que para acabar os cimentos os traballadores tiveron que usar tanto o machado como a pá, loitando contra as raíces dunha robusta fraga situado no que agora é un longo corremento de herbais durmidos. Desa vexetación só queda un supervivinte, un humeiro, solitario pola súa firmeza. Quen construíu a casa fixo mellor do que supuxo, ou senón Orión, no cénit, baixoulle a súa espada de Damocles algunha noite estrelada e díxolle: «Construe aquí». Porque, senón, como podería ter imaxinado o construtor que, ao limpiar o terreo, tería diante de si tal perspectiva rexia? Eran nada menos que as montañas impoñentes como Carlomagno. Agora, para unha casa nunha terra como esta, non ter un só portal parecía unha omisión tan grave como unha galería de arte sen banco. E que a beleza é como a piedade, non se pode aprezar correndo, precisa de tranquilidade e constancia, e hoxe en día unha cadeira cómoda. Durante o primeiro ano da miña estancia, para contemplar con máis calma como coroaba o ceo, escollín na beira dunha ladeira próxima un canapé de veludo verde cun respaldo longo feito en musgo. Na cabeceira, extrañamente, medraban 3 matas de violetas azuis nun campo de prata de amorodos silvestres. Un canapé moi maxestoso, en efecto, pero había que ter un soportal. A casa era ampla e a miña fortuna estreita, polo que non podía construír un soportal que a rodease por completo, malia que os carpinteiros estivesen ansiosos por satisfacer os meus desexos meirandes, a non lembro canto o metro. A prudencia só me concedería o que quería nunha das 4 caras. Agora, cal delas? Ao leste, aquel longo campamento de lombas e cuíñas, onde cada outono unha pequena escama branca aparecía dende o penedo máis alto, e despois amencía o Nadal cubrindo os montículos pardos con las e tartarroibos. Boa vista, pero ao norte está Carlomagno e non se poden preferir as cuíñas cando se ten a Carlomagno. Ben, indo a cara sur, ali hai maceiras. Resulta pracenteiro nunha suave mañá de maio sentar e ver ese pomar e en outubro un arsenal verde. Moi bonito, pero ao norte está Carlomagno. Miren agora cara ao oeste, un pasto elevado que se estreita nun bosque de pradairos. Na primavera incipiente resulta agradable rastrexar os camiños máis antigos polas súas raias de verde temperán. Agradable, non podo negalo, pero ao norte está Carlomagno. E así gañou Carlomagno. Isto foi non moito despois de 1848 e dalgún xeito por aquel tempo por todo o mundo estes reis tiñan o voto decisivo e votaron por si mesmos. Tan pronto como se comezou co traballo, todo o barrio e o meu veciño Dives en particular riron a gargalladas. Un soportal ao norte, soportal de inverno, quere observar a aurora boreal, agardo que teña unha boa provisión de bufandas e luvas. Iso foi no mes do león, marzo. Pero marzo non dura sempre e agosto chega. E entón, no elixio fresco do meu recuncho norte, eu, Lázaro no seu de Abraham, boto unha mirada compasiva pola ladeira ao pobre Dives, atormentado no purgatorio do seu soportal ao sur. Pero mesmo en decembro este soportal ao norte non resulta repulsivo, porque entón, unha vez máis coa barba conxelada, paseo pola cuberta xeada, doblando o cabo de Fornos. No verán, lémbralle a un a miúdo o mar, coas longas vagas de aire que fan mover as espigas inclinadas mentres ondiñas da herba baten contra o soportal como se fose a súa praia e o sopro dos dentes de león se esparexe como a escuma.
A inmensidade e a soidade son tan oceónicas, así como o silencio e a uniformidade, que a primeira aparición dunha casa descoñecida que se eleva entre as árbores é como divisar unha vela allea. E isto lévame a lembrar a miña viaxe interior a un país de fantasía, unha verdadeira viaxe tan interesante como se fose inventada. Dende o soportal vin un obxecto incerto, misteriosamente agochado, aparentemente encaixado nunha especie de peto púrpura, ben alto nun oco en forma de funil ou nun ángulo afundido entre as montañas do noroeste. Non podía determinarse se realmente estaba nunha ladeira ou nun cumio, porque visto dende puntos favorables, un cumio azul falará contigo por enriba das cabezas dos demais, e dígoche que, aínda que pareza estar entre eles, non pertence ao grupo e quere que saibas que se considera a si mesmo superior por varios metros. Estas montañas, de algún xeito, xogan o agocho e todo diante dos teus propios ollos. Sexa como for, o lugar en cuestión estaba situado de tal maneira que só era visible vagamente baixo certas condicións enfeitizadas de luz e de sombra. De feito, durante un ano ou máis non souben que existía e quizais non o tivese sabido nunca se non fose por unha máxica tarde en outono, unha tarde de poeta tolo, cando os bosques de Pradairo fumegan apagados. Dous cazadores, cruzando un campo de trigo mouro, parecían un culpable Macbeth e un condenado Banquo, e o sol ermitán, agochado nunha cova de Adulam, facía pouco máis que empintar con constancia un pequeno lunar redondeado, roibo, sobre a pálida meixela das montañas do noroeste. Un sinal como unha vela, un punto de resplandor, onde todo o demais era sombra. Aló hai fadas, pensei, e algunha roda encantada onde bailan as fadas. Pasou o tempo, e no seguinte maio, despois dunha chuvia lixeira nas montañas, vin un arco da vella repousándose ao extremo máis afastado, xusto onde, no outono, marcara aquel lunar. Fadas, pensei, lembrando que os arcos da vella sacan flores e que se un consegue chegar ao seu final, a súa fortuna faise nun saco de ouro. Oxalá estivese no final dese arco, pensei, e desexaba-o aínda máis, porque por primeira vez notei o que parecía unha especie de valo ou gruta na ladeira da montaña. Polo menos, fose o que fose, visto a través do medio do arco da vella, brillaba como a mina de Potosí. Un veciño traballador dixo que sen dúbida non era máis que algún celeiro vello, abandonado, cun dos seus lados batido coa pendente como fondo. Malia todo, eu, aínda que nunca estivese alí, sabía o mellor. Uns días máis tarde, un amencer alegre volveu a acender un brillo dourado naquel mesmo lugar. Era un brillo tan vivo que parecía que só podía provir dun vidro, xa que logo o edificio non podía ser un celeiro, e menos un que estivese abandonado, cheo de herba vella que levase 10 anos podrecendo. Non, se fose algo construído por un mortal, tiña que ser unha casiña, quizais levase tempo desocupada e desmantelada, pero esta primavera fora máxicamente restaurada e envidrada. De novo, un mediodía, na mesma dirección, vin por riba dos cumios un brillo máis amplo, como un escudo de prata que se sostivese cara ao sol por riba da cabeza dunha persoa axeonllada. Brillo que, como me ensinara a experiencia, tiña que vir dun tellado recentemente teitado. Isto confirmaba case con seguridade a recente ocupación daquela afastada casiña en terra de fadas. Día tras día, cheo de interese polo meu descubrimento, no tempo que podía roubarlle a lectura, contemplaba con desexo as montañas. Pero en van. Ou as sombras avanzaban lentamente pola ladeira, cando non fuxían da luz dun lado a outro como nas vellas guerras de Lucifer ou Miguel, ou as montañas tiñan unha atmosfera desfavorable para visións máxicas. Sentíame triste, e máis aínda cando un tempo despois, tras caer doente, tiven que permanecer no meu cuarto, que non miraba cara ás montañas. Por fin, cando xa estaba bastante recuperado, estando sentado nunha mañá de setembro no meu soportal, de súpeto, mirando ao lonxe, vin a fiestra dourada na montaña, brillante como un golfiño en alta mar. Aló, hai chefadas, pensei unha vez máis. A raíña das fadas na súa xanela máxica, ou en todo caso, algunha alegre rapaza de montaña. Farame ben mirala e curarame este cansazo. Abonda, lanzarei o meu bote ao mar e marcharei para a terra das fadas, para o final do arco da vella. Como chegar àquela terra, por que camiño?
non o sabía e ninguén podía informarme. Tomei orientación daquela montaña e o primeiro día vou, cando a forza mo permitiu, tomei no meu bote, desamarrei e partín, libre como unha folla en outono. O amencer, saíndo cara oeste, sementaba a mañá diante de min. Tras duns quilómetros xa estaba preto daquelas montañas, aínda que fora da súa perspectiva xeral. Non me perdera, pois as varas douradas á beira do camiño apuntaban como sinais cara á xanela dourada. Seguíndoas, cheguei a unha rexión solitaria, onde os camiños cubertos de herba eran transitados só por somnolento gando que parecía camiñar en soños. Non pacían, xa que os encantados nunca comen, ou iso cando menos, di Don Quixote, o máis sabio dos sabios que xamais viviu. Seguín adiante e alcancei por fin a base da montaña, aínda sen ver polo de pronto roda máxica algunha. Un herbal elevábase diante miña, deixando caer 5 barras podres, tan húmidas e verdes que parecían recuperadas dun naufraxio. Un vello Aries de lá achegouse cheirando e logo guioume decorosamente ao longo dunha vía láctea de margaridas brancas e aínda me tivese levado polo camiño astral de non ser polas douradas traxectorias de paxariños amarelos que voaban diante miña cara aos bosques profundos, guías, seguramente, cara á xanela dourada. Así, seducido tamén polo peche que prohibía un camiño escuro que ascendía, empurrei o portelo e pasei, ao tempo que Aries, renunciando a min como a unha alma perdida, daba media volta e seguía o seu camiño máis sabio. Un camiño de bosque invernal, cuberto todo con golteria. Á beira, augas pedregosas, alegres pola súa soidade, baixo abaneantes polas de abeto agarimadas por estación ningunha pero aínda así verdes. Seguimos adiante a viaxe, o meu cabalo e máis eu, por un vello serradoiro atado e silenciado con enredadeiras cuxa voz estridente xa non se escoitaba. Adiante, polo leito dun rego esculpido en mármore branco, onde os remuíños de crecidas esculpiran capelas baleiras na rocha viva. Adiante, onde un enorme bloque de veta cruzada amosaba o lugar onde un home tentara abrilo en tempos xa esquecidos, perdendo as súas cuñas naquele esforzo. Adiante, onde hai eras, unha fervenza labrara repisas nun xiro incansable feito en sílex con ocos como cabeiras. Adiante, por rápidos salvaxes que caían nunha poza secreta, acougados por xilar ali un íntere tras do cal saían serenamente. O meu cabalo baixou a cabeza. Mazás vermellas que eran diante del, mazás de Eva, desas que non se atopan máis. Probou unha, e eu outra. Sabía a terra. Aínda non estou na terra máxica, pensei mentres lanzaba as rendas a unha bella árbore encurvada. E é que o camiño agora continuaba por onde non había sendeiro e non podía avanzar máis que por min mesmo e só podía facelo con valentía. Atravesei matas de silvas que intentaban pararme, subín pendentes esvaradías ata alturas estériles, onde non había ninguén que me recibise. Aínda non estou na terra máxica, pensei, aínda que a mañá está aquí diante miña. Coas plantas dos pés magoadas e canso, cheguei pouco despois a un desfiladeiro que baixaba cara ás rexións máis verdes. Un carreiro zigzagueante medio cuberto por arandos xiraba entre os penedos. Había unha fenda no seu lado pola que saía un pequeno carreiro que saía airoso para arriba ata o cumio da montaña, parcialmente tapado cara ao norte por un irmán máis alto e que con suavidade subía antes de caer escuramente. E alí, entre rochas fantásticas, o carreiro estreito viraba medio marcado ata unha casiña gris, baixa e de teito inclinado. Nun dos seus lados, o teito estaba profundamente manchado polo tempo, atopándose preto do caneiro todo cuberto dun velo de musgo. A outra pendente fora recentemente teitada. No lado norte, sen portas nin fiestras, a madeira espida era de cor verde, o igual que acontece no lado norte dos piñeiros cheos de liques. Toda a base estaba rodeada de veas sombreadas do céspede máis rico, xa que a roca natural, aínda cuberta, preserva ata o final o seu poder fertilizante. Non se vía peche ningún cerca, nin tampouco límites. Preto había fieitos, fieitos e máis fieitos, e máis alá bosques, bosques e máis bosques, e por aló montañas, montañas e montañas, e logo o ceo e o ceo. Todo era natureza, e só natureza,
casa e todo, mesmo unha pequena morea de bidueiros entre cuxas varas prateadas, como a través da cerca dun sepulcro oculto, xurdiran arbustos de framboesa errantes, afirmadores teimosos do seu dereito de paso. O carreiro, tan delicadamente estreito, igual que un sendeiro das ovellas, conducía a través de longos fieitos que se arruñaban. Finalmente, eis a terra das fadas, pensei. Era en verdade unha pequena morada, simple palanquín, no cume, nun paso entre dous mundos ao que ningún pertencía. Era unha hora abafante e levaba un sombreiro lixeiro, amarelo, con pantalóns de lona branca. Atascado entre os fieitos que me abafaban, tropecei suavemente, manchando os xeonllos dun verde mariño. Detívenme no adro, ou mellor dito, onde unha vez estivo adro, e vin, a través da porta aberta, unha moza solitaria, cosendo nunha fiestra solitaria. Unha moza de rostro pálido e unha fiestra chea de moscas, con nespras arredor dos reparados paneis superiores. Falei. Ela, tímida, sobresaltouse. Tras recuperarse, convidoume a entrar, limpou un tallo co seu mandil e logo, en silencio, volveu sentar. Dando as grazas, sentei, pero agora, por un tempo, eu tamén quedei mudo. Así que esta é a casa da montaña das fadas, e aquí está a raíña das fadas sentada na súa máxica xanela. Achegueime a ela, cara abaixo, como a través dun telescopio nivelado, vin un mundo distante, suave e azulado. Case non o recoñecín, aínda que de alí viña. Debes atopar esta vista moi agradable, dixen finalmente. Oh, señor, dixo con bágoas agromando dos seus ollos. A primeira vez que mirei fora desta fiestra dixen, nunca me cansarei disto. E que che cansa agora? Non o sei, contestou mentres lle escorregaba unha bágoa. Pero non é a vista, é Mariana. Hai uns meses, o seu irmán, de só 16 anos, viñera desde moi lonxe para cortar madeira e queimar carbón, e ela, a irmá maior, acompañárao. Eran orfos dende había moito tempo e agora eran os únicos habitantes da única casa na montaña. Non viña convidado ningún viaxeiro pasaba. O zigzagueante e perigoso camiño só era transitado na época das carretas de carbón. O irmán estaba ausente o día todo, ás veces toda a noite. Cando volvía exhausto a casa, pronto deixaba o seu asento, pobre mozo, para ir á cama. Tal e como un, ao final, tamén deixa iso para ir a un descanso aínda máis profundo. O tallo, a cama, a sepultura. Eu permanecín en silencio á beira da fiestra das fadas mentres se contaban estas cousas. Sabes, dixo ela ao final, como desviándose da súa historia, sabes quen vive ali? Nunca estive nesa zona. Aquela casa, a de mármore, indicou ao lonxe cara abaixo. Ves, ali, ao lado daquela montaña, co campo diante, cos bosques atrás, o branco destaca contra o azul. Non o ves? É a única casa á vista. Mirei, e despois dun tempo, para sorpresa miña, recoñecín máis pola súa posición que polo aspecto ou a descrición a miña propia morada, que brillaba moi parecido a esta da montaña vista desde o seu portal. A enganadora brétema facía que parecese menos unha granxa e máis o palacio dun rei encantador. Ás veces pregúntome quen vive ali. Debe ser alguén feliz, e esta mesma mañá estaba pensando niso. Alguén feliz, respondín eu, acordando. E por que pensas iso? Xulgas que vive ali alguén rico? Rico ou non, nunca o pensei, pero parece tan feliz e está tan lonxe. Ás veces penso que é un soño. Deberías vela ao atardecer. Sen dúbida, o atardecer adourala maravillosamente, pero non máis que o que o amencer fará con esta casa, quizais. Nesta casa, o sol é un bo sol, pero nunca adoura. Como había facelo? Esta bella casa está podrecendo, por iso está tan valorenta. Á mañá o sol entra por esta bella fiestra, unha fiestra que non podo manter limpa faga o que faga, e queima, e case me cega cando eu coso, ao tempo que fai que as moscas e as nespras se inquieten, moscas e nespras que só as casas solitarias na montaña poden coñecer. Dourar o sol esta casa nunca tal viu Mariana. Porque cando o tellado está máis dourado, ti quedas recollida dentro. A hora máis quente e cansada do día, queres dicir? Señor, o sol non doura este tellado. Fuxe tanto que o meu irmán tivo que reteitar todo un lado, ou é que non o viches? O lado norte, onde o sol bate sobre o que a chuvia mollara. O sol
É un bo sol, pero este tellado primeiro abrasa e logo podrece. Unha bella casa. Quen a construíron marcharon ao oeste e están mortos hai xa tempo. Unha casa na montaña. No inverno ningún raposo podería aloxarse nela. A lareira estivo bloqueada con neve, como se fose un toco baleiro. As túas ideas son extrañas, Mariana. Só reflicten as cousas. Entón, ouven ter dito eu, estas cousas son extrañas, en lugar de as túas ideas son extrañas. Como queiras, e retomou o seu traballo de costura. Algo nesas palabras, o acto tranquilo, fixo que ficase en silencio de novo mentres observaba a través da fiestra unha ampla sombra que se estendía como a proxección de algún enorme cóndor, e reparei en que debido á súa penumbra máis profunda absorbía todas as sombras menores de rochas ou fieitos. «Observa a nube», dixo Mariana. «Non, observo aquela sombra, da nube, sen dúbida, aínda que non podo vela. Como soubeches? Os teus ollos están ao teu traballo». Escureceu o meu labor. Vaia, agora que a nube marcha, trai, volve. Quen? O can. O mediodía marcha por vontade propia para cambiar a forma, logo regresa e deitas un anaco preto da nosa porta. Non o ves? A súa cabeza está xirada cara a ti, aínda que cando chegaches miraba cara adiante. Os teus ollos só se fixan no teu traballo. De que falas? Pola fiestra, cruzando. Queres dicir esta sombra peluda que está tan preto? Agora que observo, non é moi diferente dun gran can de Terranova negro. Ida a sombra invasora, a invadida regresa, pero non vexo que a proxecta. Para iso, debe saír. Será unha das rochas cubertas de herba. Ve a súa cabeza, a cara da sombra. Falas como se avises, e todo o tempo os teus ollos están no teu traballo. Trai, está ollándote, continuou sen erguer a vista. Esta é a súa hora. Vexo. Acaso levas tanto tempo sentada nesta fiestra onde só pasan nubes e máis vapores que para ti as sombras son como cousas, aínda que fales delas como se fosen espectros? Tan familiares che resultan que por un sentido sexto podes embuscalas, dicir onde que están, aínda que veñan e vaian como se tivesen pés de rato. Son para ti estas sombras en vida como amigos que, aínda fora da túa vista, non están fora da túa mente. É acaso así? Nunca o pensara dese xeito. O máis amigable deles, que adoitaba suavizar a miña fatiga co seu fresco tremer sobre os fieitos, foime levado para non volver, tal e como trai, fixo agora. Era a sombra dun bidueiro que foi alcanzado por un raio e o meu irmán cortouno. Viche a morea que hai no exterior? Baixo dela está soterrada a raíz, pero non a sombra, que marchou e nunca volverá, nin tremerá de novo en ningures. Outra nube pasou por riba, unha vez máis borrando o can e escurecendo a montaña toda. Mentres, a quietude era tan profunda que podería crer que esa sombra silenciosa falaba. Paxaros cantando, Mariana, non se senten paxaros, non escoito nada, logo nunca veñen mozos ou aves a apañar os froitos. Raramente escoito paxaros, e rapaces nunca. As vagas maduran e caen, pouco saben delas non sendo eu. Pero os paxaros amarelos amosaron o camiño, cando menos parte del, e logo tornaron de volta. Supoño que xogan ao redor desta montaña, pero non fan do cumio a súa casa. E sen dúbida pensas que o vivir tan soa, sen saber nada, sen escoitar nunca nada, nunca lendo, raramente falando e sempre esperta, é o que me leva aos pensamentos extraños. Esta fatiga e insomnio xuntos. Desexaría descansar como o meu irmán, que traballa ao aire libre, pero o meu traballo é maioritariamente de muller. Sentar, sentar e sentar. E logo non sais pasear. Estes bosques son amplos. E solitarios, solitarios de tan amplos. Ás veces vou un anaco polas tardes, pero logo me recollo. Mellor sentir a soidade ao redor da lareira que entre as pedras. Coñezo as sombras do meu arredor e as do bosque sonme descoñecidas. E a noite, como día, cavilando, cavilando, nunha roda que non podo parar, sendo a pura falta de sono o que o fai xirar. Teño entendido que para esta fatiga insonne, dicir as oracións e pousar a cabeza logo nunha almofada de lúpulo fresco, olla.
A través daquela fiestra sinalou cara abaixo a un xardín pequeno onde, nalgún estado de miseria e debilidade, dúas lianas de lúpulo subían por 2 paus, intentando unirse nunha aperta ascendente tras chegar aos extremos e rematando por regresar frustradas ao punto de onde saíran despois de palpar un tempo o aire baleiro. Xa probache a almofada logo? Oración e almofada. E non hai outro remedio ou encanto. Oh, se só puidese chegar a esa casa e ver quen é ese ser feliz que ali vive. É un pensamento estúpido, por que o penso? Será porque vivo tan soa e nada coñezo? Eu tampouco sei nada, e por iso non podo responder. Pero para o teu ben, Mariana, desexaría de verdade ser ese ser feliz da feliz casa coa que soñas, porque entón poderías agora velo, e como dis, esta fatiga podería abandonarte. Abonda, nunca máis parto como o bote para a terra máxica e confórmome no meu lugar. É o meu pazo real e este anfiteatro o meu teatro de San Carlos. Si, a escenografía é máxica e a ilusión completa, e a señora Laverca, a miña prima dona, interpreta o seu gran papel aquí, dándome de beber das súas notas matinais que parecen extraídas da xanela dourada. Que tan afastado semella estar o rostro cansado detrás dela. Pero cada noite, cando cae o pano, a verdade chega coa escuridade. Non se ve luz algunha desde a montaña, e vou e veño polo soportal, atormentado pola cara de Mariana e por tantas historias igualmente reais.